Moi boas, son Carlos Rodríguez, o director técnico de Ubique Pastores de Galicia. Hoxe estamos aquí con Vicente e con Pepe, os cociñeiros do restaurante Roma de Sarria. É o restaurante asador con máis fama da zona sur de Lugo e faremos dúas elaboracións de pardilla, unha co chuletero de Pastores de Galicia, do cordeiro típico feito aquí en Sarria, e unha pata traseira tamén feita ao forno. Nos dous casos irán acompañadas dunha guarnición a base de pementos ao piquillo e patacas douradas con primeiro golpe de calor na sartén e despois complementadas finalmente no forno. Ahora mesmo Vicente está poñendo o punto de calor á parrilla para darlle o primeiro marcaxe da carne e despois, unha vez que finalice a primeiro marcaxe, xa o meterá ao forno. Pois agora mesmo está lle dando o toque de sal para sazonar a carne antes de meterla á parrilla, é o paso previo fundamental. Como podes comprobar, o máis importante é a materia prima. Tendo unha materia prima de calidade, prácticamente non necesita ningún tipo de acompañamento. Esta carne é feita en base a un cordeiro criado coas súas nais, alimentado coa leite materna durante os 2 primeiros meses e o último mes de ciclo de crianza deuselle cereal, mestura de millo, trigo, centeo e cebada ata que acadou o punto óptimo de engraxamento. Ora Vicente está aumentando o punto de calor da pardilla para poder acadar a temperatura axeitada para o marcaxe inicial da carne. Ora Vicente está cortando a costela. Unha costela que estuvo 45 minutos a unha hora a 180 grados no forno, coa súa propia xugo, un pouco de auga para que tuvera humedade, uns allos tiernos e máis unha pouca manteca de porco para darlle esa untuosidade necesaria para emplatar. Agora está procedendo a montaxe do prato tradicional coas súas patacas douradas ao forno e co seu pemento do piquillo, como falamos anteriormente. Agora vai coller a pata traseira e tamén vai proceder ao seu despiezo deshuesado. Está fileteando a pata, hai dúas opcións, facelo previamente ou facelo unha vez que sale do forno. E listo, e agora collemos o pemento do piquillo e acabamos de emplatar. É un asado típico de Lugo, co cordeiro de Pastores de Galicia, un plato exquisito, tan fácil de elaborar pero ao mesmo tempo tan elaborado. Sérvese co propio xugo que soltou a carne para que teña esa humidade e esa xugosidade que falamos antes da manteca de porco. E listo.